Hola, hola, hola socios. Hai alguén aí? Estou eu solo no mundo. Que tal? Escoitaseme, veseme ben? Creo que non hai ninguén aínda, pero bueno, ou saberá alguén sequera, pero bueno. Xa a pouquiños, a pouquiños. Bueno, primeiro, antes que nada, von a avisar polas redes sociais que xa comezou o directo, va? E a ver se vai chegando alguén ou ninguén. Bueno, aquí Twitter, pam pam pam, chun chun chun, xa estamos en directo. Tum tum tum. Bueno, como vai indo a cousa? Estou un pouco nervioso, é a miña primeira vez que fago algo desto, pero bueno, deixo xa o colgén, agora xa quen queira vir que veña, senón, bueno, que non te vendo indiferido que o ves, xa está, vale. E diredes, que? Esa pregunta, que, como, cando, por qué? É unha pregunta que nos facemos moitos escritores. Para quen non me coñeza, hola, son Anso, son escritor, son, ante todo, un aficionado do, do, da cultura en galego, tanto do cine, como do cómic, como a literatura e todo iso, e por iso vou a comezar a facer este tipo de directos ou de vídeos falando do tema. Para quen me veña por aí, tamén teño feito traduccións amateur, e tamén levo unha conta na que aviso de novidades en galego, que se chama Fansu Galego e tal, pero bueno, non é especialmente importante, simplemente era por comentar. Ben, o que imos facer, o seu directo vai ser así, tranquiliño, así, con música de chill, aquí ás 8 da tarde. Sinto moito polos que forades ver o partido de Depor, pero bueno, vamos a falar dun par de cómics actuais e recentes. De primeiras, o primeiro un repaso rápido. Os cómics que imos tratar hoxe son O bico da serea, Herba de Kyam-Choo Gendrikin, que é unha traducción ao galego que se publicou Rinoceronte, Idol de Alba Chan N, que foi o último premio para ser Hermético e banda deseñada, o cómic tamén publicado en galego por Rinoceronte de Cero Calcare, A profecía do armadillo, e por último, Fago que podo de Afra Torrado. Moi ben. Hola, Fansu Galego. Hola, Nemios. Moi ben. Pues, como se chama? Vai ser, como se di? Ante todo vai ser un comentario extendido, non vai ser un análise, vai ser un pouco falar do que son estes cómics, no panorama galego e en xeral da súa calidade. Todos son bons, son bastante diferentes uns dos outros, pero xa os adianto que son todos bons. De primeiras, isto sobre todo fago un pouco con preparación para Viñetas desde o Atlántico, que é como o maior evento de cómic que hai aquí nesta zona, incluso diría que en Galicia, pero eso xa sería mellor un pouco tirar un triplo. Pero bueno, neste caso, o primeiro que tiña así ganas de comentar era O bico da serea. O bico da serea, para que non o coñeza, foi o premio Castelao, que é un premio de banda deseñada da Deputación da Coruña, que o bico da serea ganou o premio 2022. O premio non se trata de premiar un cómic saído, senón que se trata de impulsar novos cómics. O sea, que este cómic, non sei exactamente cando saiu, a min eu fora a presentación de él na como se chama, nun edificio que hai para exhibición na Coruña, e regalaron o cómic, firmado, todo eso. Así que non sei exactamente, eu teño cómic dende o Viñetas pasado, dende agosto de 2023 sería, pero non sei exactamente cando salí. Pero bueno, xa ten o seu tempo. O conto de falar dela ahora é porque se ven, xa ten o seu tempo, xa ten, como digamos, o seu percorrido. Realmente, ahora seguramente moita xente empezar a escutar ahora mismo del.
Perdón. Xa que... Ui, perdón. Que saliu sin máis un momento, desculpad. Pero bueno, seguramente dentro de pouco comezaredes a escutar máis del, xa que non me acordo editorial exactamente, sinto moito, pero vai publicarse dentro de pouco a versión en castelán, e como pasa moitas veces, pois esa é a que acaba facendo máis ruido. Así que, pois dicen, vou a facer un repaso agora, porque ademais eu tiña pendente de ler, mea culpa, leo cun ano na estantería, ademais asinado por tanto Uxía como a Luis, e non o toquen, son un desgraciado, pero bueno, cho que hai. E quería facer, este sería a primeira reseña para que podas dicir, eu xa estaba antes de que se fixera mainstream, antes de que a xente comezara a falar deste cómic, eu xa estaba, eu xa lira antes, esa disfrutara del. Para que non saiba nada do cómic. O cómic ten un estilo, mira, vamos a ensinar, fixen aquí unha pequena presentación. Este sería a portada del, nel vemos a protagonista, que matádeme, porque é para matarnos, pero non me acordo o seu nome, pero é unha rapaza nova de sexto de primaria, que ten uns pais divorciados. Esta personaxe é unha serea que ao longo da historia vaille falando e vaille comentando diferentes contos. O cómic trátase como unha especie de casi antoloxía. É unha historia conxunta, pero aparece esta personaxe, non sei se aparece aquí na imaxe. Na imaxe posterior non aparece, esta é a protagonista. Bueno, non sei se señala co cursor, pero bueno, a que vedes centrada é a protagonista, que vamos vendo pues, os problemas de ser unha persona que está chegando á idade de ser un adolescente, de ser un adolescente, os dramas que ten, e como ten que lidiar con iso. Non se trata moitísimo diso, pero de repente aparece da nada aparece unha serie que lle empeza a contar historias relacionadas co mar e coa vida e con ese tipo de cousas. O cómic en sí, como veredes, ten unha narrativa moi... Todo está estruturado nesas 6 viñetas, excepto creo que esta nas específicas. E o que propicia realmente este cómic é un pouco de ser casi por momentos como un soño. Ti o estás vendo e ás veces a prota quedase dormida ou está dormindo e non sabes ata que punto que hai de realidade ou non, aínda que logo hai escenas moi cotiás, como por exemplo ela xogando no patio fútbol. Nese sentido sí que sentín que o cómic ao mesmo tempo era moi cotián e moi... usaba unha narrativa que se sentía como moi normal, como moi ton comendo na mesa, con algunhas cousas como que che daban un pouco de misterio, de mirar atrás e dicir, coño, nesa ventana hai algo ou nese tal, pero nada así tal. Dice moi total, xa, perdón, pero bueno. É máis un viaxe así un pouco, como dicirlo, un pouco... non me estou explicando nada ben, pero bueno. O cómic é un cómic... Perdoad, é o meu primeiriño directo. Ten moi boa pinta, boas tardes. Perdón por non saludar antes. Pois sí, o cómic está moi ben. É un cómic bastante... xa che digo, é un cómic que ao mesmo tempo é tanto bastante adulto, porque trata temáticas moi adultas, e ao mesmo tempo busca reflectir perfectamente o que é ter esa idade, o de que os teus pais empecen a non poder contigo e ti non poder cos teus pais. Nese sentido, é unha historia que a mellor te pode chegar desas diferentes idades, porque te conta historias dende o punto de vista de personas de 50 anos, de personas de unha rapaza de 12 e de incluso unha señora maior. Como dicilo? A ver, este cómic recomendo uno, o sea, que opino del en xeral? Para englobar a miña opinión, é que é un cómic moi redondo, é un traballo moi bo, non me extraña que se publicara ahora en castelán, é un traballo que pode chegar a un público moi amplio, a súa narrativa é moi boa e o seu debuxo, como vedes ver, é moi chulo. Incluso estas imaxes que atopén dun artigo para non facerlle foto así scan sin permiso,
como dicirlo, son realmente un debuxo que logra taparte, que logra transmitir todo iso. Tanto ese aire onírico, como ese aire cotián, como todas esas emocións que pasa a nosa protagonista de estar cansada, de estar aburrida do mundo, de non saber que facer. Todas vemos como se ven reflectidas con ese estilo e con unha narración que realmente non só acompaña, senón que, non sei, a min pareceme que aporta moito. O estilo sí que é verdad que é un pouco, como dicirlo, é un pouco, non é do que estaríamos habituados. Incluso seguramente algún podería mal chamalo manga, non é, pero sí que ten un estilo moi particular, Luis, moi chulo, é moi interesante. Se ven, eu me acordo de ver os storyboards, esa eran parecidos entre comillas, ao que foi o resultado final. Realmente tanta combinación estética como o debuxo en sí simplemente realmente crea unha obra sólida. Esa é realmente a conclusión que mellor os podo sacar. Se vos chamou a atención este tipo de historias, pois non vos esperedes unha historia complexa nin moi elaborada, pero sí como unha especie de fábula, unha especie de conto que vos vai deixar en plan, non acabo de saber o que é real ou que non, ata o final de todo e dicir, hostia, como, non sei, como que seguramente vos deixe aí un pouquiño atrapados. O cómic non é moi longo, non é ni moi longo ni moi curto, ten así sobre 100 páxinas, o sea, teño aquí ao lado, podo consultalo, pero si non é de longa duración, venda de putación, o sea, vos digo, non sei, non, o sea, sí que parece bello cando digo que é de 2022, pero en realidad sei un 2023, así que tampouco é nada difícil de atopar. Seguramente se ides a viñetas ou se ides a calquera librería, poderes de atopar. Ese era o primeiro cómic que quería trataros, precisamente por iso. É porque os outros 4 cómics que quero tratar están relacionados entre... Digamos que hai 2 pares de cómics que quero tratar entre eles, porque me parece moi interesante falar de ambos pegados a vez. Perdón. É que ainda estou intentando coller. Vou mirar os comentarios un momento. Tranquilo, meu, non te estreses. Sí, vivo estresado. Estate tranqui, estamos entre coleguis. Apúntome ese meu, tranqui, as primeiras veces facemos directos e che ben complicado. Entroume ganas de pillar. Bueno, pues gracias. Máis que gracias, eu alégrome de que che gustara. Pero bueno, sí, vou relaxar un pouquiño. Que entón, sí, como que te quero facer o speedrun da vida, pero tampouco é tanto. Logo vou mirar cal tiña apuntado, a verdad. O sea, xa está nas disapositivas, pero o seguinte que quería falar, Herba. Dicides que estaba estresado, pois este é o peor. De todos os cómics que iban falar, este é o peor, e non por malo precisamente. É un gran cómic. Pero Herba, pa que non o coñeza, é un manhwa, é un manga coreano. Que quero dicir con esta? Esta obra trata da ocupación xaponesa, que gracias por enseñarnos o cómic, Luis. Oh, gracias, Luis. Gustoume moito, teño que dicir, o sea, non os reseñei moi ben, pero gracias. Dille da miña parte, o sea, que me gustou moito. Bueno, ahora continuando, perdón. Herba publicou non hai pouco Rinoceronte Editora e pa min, aínda que parece que pasou un pouco desapercibido, pa min foi probablemente o gran lanzamento do ano, porque levamos anos e anos dicindo, coño, que sale manga en galego, e por fin sale manhwa, que non é manga, é manhwa. Sí, é manga coreano. O que conta esta historia é unha xornalista que vai falar cunha señora maior que foi unha mangaleo así, casi ao pau, que foi unha como se chama, que foi unha das víctimas por parte do exército xaponés. Para que non saiba a historia, vou resumir moi rápido para que entendas o contexto histórico. Durante a Segunda Guerra Mundial, Xapón invadiu tanto Corea inteira como a China. Eso que fixo que moitas rapazas, incluindo a protagonista deste libro, foran usadas como escravas sexuais.
Por iso non vou usar ningunha imaxe do cómic máis alá dunha pequena viñeta, pero non quero ensinar nada explícito porque é un cómic moi duro. O sea, se ben podes ver o trazo que ten, que non é moi complicado, como se ve no debuxo na portada. Realmente é duro. Así, usa con esas liñas, con ese trazo grosso, con esa tinta negra, realmente transmítete sufrimento na cara das personas. Por qué? Porque un cómic que trata sobre, por exemplo, unha sociedade que nese momento estaba moi atrasada, na que a economía era moi pobre, e na que a xente pues, vivía moi mal, e logo chega a ocupación xaponesa e te amosa todo o imperialismo que tiña Xapón nese momento, como obrigaba a xente a cambiar o nome xaponés, como lles obrigaba a ir á escola e rezarlle ao emperador, e por último, a última fase na que se conta a protagonista. A nosa protagonista, que perdón, son terrible cos nomes coreanos, pero é unha rapaza que a súa nai nun momento dado, vendo que non pode manter a todos os seus fillos, di Hugo, que non sería algo moi agradable de ler. Non agradable. O sea, se ti queres dicir son moi guabú, son moi otaku, son fan do xaponés, ves isto e dices xa non son fan do xaponés. Precisamente, a historia trata de como a nai da protagonista vende, entre comillas, máis que vende lo que fai é dala en adopción a unha familia que leva un restaurante para poder mantela. E o que conta é como despois vai pasando de mans ata que o exército xaponés se fai con ela, e entón se volve unha dama de conforto para os soldados. O sea, basicamente a historia é como a xornalista que é a que debuxa o cómic vai falar coa señora maior e ela te vai contando esa historia con total naturalidade, con moito dolor, con moito sufrimento, pero está contando como nunha chabola con 20 rapazas servían como de xoguetes sexuais por soldados japoneses e de como ia pasando. Nese sentido, por eso digo, o sea, trigger warning. non unha obra divertida nin bonita, o sea, é bonita en momentos, pero poucos, porque é unha obra moi escura. É unha persona que está contando como colleu, foi escravizada e logo ni sequera pudo volver ao seu país. É unha muller que viviu toda a súa vida en China, exiliada porque xa non tiña nin pais, nin familia, nin nada. E logo, incluso cando volviu a Corea, todo o drama de volver. Incluso con todo eso, a obra acaba cun ton positivo e de aí o título. A obra fala de como, incluso despois de algo tan horrible dese inverno, a erva sae por riba desa neve. Así que, como dicilo, non é unha obra, eu que son moi inocente, moito para min sí, o sea, a min rompes o meu corazón varias veces lendo, por eso che digo, é perdón, como estou lendo chando, perdón, pero bueno, é unha historia que o que intenta dicir é dar un mensaxe de aguantar, non no sentido tóxico, no sentido de, ante esas cousas horribles, esa capacidade de resiliencia, esa capacidade de que esa señora con 80 anos, en vez de estar na súa casa cos seus fillos, marcha a Corea porque dicir Shinzo Abe, fillo de puta, indemnízanos, e máis. De todo o cómic, realmente a moraleza final e última e máis importante é malditos japoneses son uns cabróns. O sea, eso, ti vas a ler o cómic e vas a decir, cala moraleza, malditos japoneses son uns cabróns, Shinzo Abe se está morto. Cando este cómic está ambientado en 2015. Así que Shinzo Abe ainda era o presidente e lle di, compénsanos. Como podedes ver, este é o estilo que se manexa durante o cómic. Non ten un estilo excesivamente detallista, pero xa te digo, se vedes estes negros tan negros, estes blancos tan blancos, ver como, por exemplo, na propia cara da muller se ve o dolor e a tristeza dunha forma tan gráfica, vela arruchada, e ver ese dolor
son en parte o que entendo porque esta obra se fixo tan mainstream e está no catálogo de Rinoceronte. O sea, é unha obra, que é a típica obra que lle poderías dar a calquera e impactaríalle, porque aparte é unha obra que narrativamente maravillosa a nivel cómic e que é un prodixio nese sentido, narrativamente e visualmente unha pasada. É claramente unha obra que te mostra os horrores da guerra totalmente descarnada, dende un punto de vista totalmente non loitas, non peleas, nada, simplemente personas que son o daño colateral, son o descanso dos soldados, e como eso arruina vidas, e como eso fai un sufrimento terrible. Por eso esta obra recomendo. Se te gusta moito o cómic e tes estómago para aturar eso, vas a encontrar un cómic increíble. Se ti non podes aturar, como dixo Hugo, o horrible que é, porque non é gráfica, non é especialmente gráfica, pero xa o que está contando é tan horrible, porque recordemos, cando a prota vai, e cando a maioría das protas van, teñen 12 anos, 13 anos, 15 anos. O sea que é algo, é moi difícil que non se che rompa o corazón, pero ao mesmo tempo case que cando un o talento está dicindo isto é unha lectura necesaria, porque se non leo isto é como se eso non pasara, é como que todo o que pasou non foi. Eso en parte o que se reivindicaba cando esas señoras expresaban por esa reivindicación por parte de Xapón. E eu creo que esta obra chegaba a min porque eu xa sabía deses crimes, pero non, como que non os visualizaba tanto, non era tan consciente do horrible que era, ata que lín isto e realmente chegoume profundamente. É unha obra que todo mundo debería ler, que se ten peito para lela, e que vai moi recomendada, e agradecerlle moito a Moisés García, que é o editor de Rinoceronte, traernos estas obras, porque son moi necesarias, xa non só pa mente, senón para abrir paso. Eu esperemos que este non será o primeiro manhua, nin manga que chegue en galego, así que gracias. Bueno, pues me estaba indo, pero que realmente é algo casi emotivo lelo. Eu me emocionei un pouco lelo, xa solo por telo nas mans e dicer, joder, levo tantos anos esperando por isto, dende que comprei mi Came Profeta, agora pasaron tantos anos que xa case me olvidara desta sensación. É maravillosa. Así que, por unha parte, feliz por ter esta gran obra de arte en galego, e feliz porque esperemos que chegan máis man en galego. Ai, perdón, é que eu non sei encollera lento, eu von todo de golpe. O estilo recórdame as mangas japonesas a vida cotiá para saber como é a historia horrible. A expresión facial tan genial si son, o estilo precioso si é. Se o ledes, verédelo, pero cando digo que é precioso, e cando é cotiá, é precioso no sentido de ver unha cara deformada, pero non polo deformada no sentido de que ti collas e ves unha persona que lle cae unha bomba, non, deformado dolor, unha vella ruchada. O sea, nese sentido, este cómic en parte recórdame a algúns gravados de Castelao, por esas bellas ruchadas con ese sufrimento. O sea, parte por eso non estou ensinando nada de eso, porque é algo horrible, é algo que eu entendo que a persona non quera ver, porque tío, hostia, isto dá moi chungo. Pero bueno, xa vos digo, pos que poidan ter o peito para lelo, un recomendado, e sigamos adiante, porque o próximo cómic que imos reseñar ten moito que ver. Okay. Idol, de Alba Chan e N. E diredes, en que momento? En que momento a prostitución infantil ten que ver con este cómic? Digo, moito que ver. Este cómic foi o anterior gañador, o gañador Vicente do premio que van a enseñar do Gras Hermético, que basicamente, para que non o sepa, o Gras Hermético é unha escola que van de Sellado de Pontevedra, que é unha das máis tochas do país. E basicamente fiz un convenio con Galaxy, con Serais, perdón, Galaxy, con Serais, para publicar os mellores estudantes que fixeran obras máis destacadas, pois que saíran publicadas con Galaxia. A ver, pois que ten un pouco desubicado, o título en parte xa non lo di todo. Idol trata, a ver que isto Idol é unha obra que trata dos idols coreanos.
pero está pensado dende aquí, o sea, é casi unha fantasía, no sentido de que a historia trata de dúas protagonistas que son fatal pos nomes, non dixe ningún nome a dereita, pero bueno, as dúas protagonistas que son, bueno, revisar, porque este sí que me daría rabia non acordarme, son, no, N escritor, perdón, son isto pasa por non facer vos apuntes, hai que bueno, teño a cabeza como unha pota, pero basicamente a historia trata destas dúas protagonistas que vedes en pantalla, que unha tamén ten boa pinta, sí, agora imos a desganalo. É unha obra que basicamente a historia é dúas chicas que van a presentarse a un concurso de idols que está levado por un grupo coreano que lles gusta moito, pero que en España. Basicamente un concurso de veñe un grupo coreano moi famoso e di vamos facer un concurso de idol a ver que o gana, pero en vez de ser en Corea, en España. E as dúas protagonistas, a portada está moi ben feita, así. Todo o libro, vamos aquí dar un... Isto, por exemplo, é unha ilustración que fixeron promocional do cómic, e todo o libro está así, é moi detallado. É un cómic que, precisamente, por que falo desto? Porque é un cómic que se inspira tanto nos manhwas como nos webtoon como na cultura surcoreana, nese tipo de historias cos idols e tal. Pero que falla? Ten unha narración moi diferente que vai de acordo a súa historia. O sea, é un cómic que o ti estás lendo e claramente ten unha personalidade moi propia e un color moi forte. O sea, ti estás lendo e estás dicindo, vale, isto sí que ten influencias e ten cosas que diste, sí, isto é puro webtoon, isto é puro manhwa, actual, mainstream, pero está levado dunha maneira totalmente diferente. O sea, está narrado cuns códigos que son, por exemplo, máis típicos dos cómics europeos. Unhas viñetas máis amplias, un colorido onde se ven os personaxes con detalle fondo, pero ao mesmo tempo sí que se usan narrativas como os personaxes por riba das viñetas e tal, que son máis típicos do manga xaponés, ainda que agora xa coa influencia que temos del xa está en España, que curioso, así que está mesturándose. Vale, pois a historia trata destas dúas personaxes que teñen que estar nese concurso e empeza cando xa están na semifinal. E vemos as dúas que unha delas o seu soño ser idol, pero a súa nai é a típica nai controladora que lle di: "Buah, se sacas menos dun 9, vonche matar, e tes que ser doutora, e tes que ser así, e tes que ser andante, tes que ser perfecta." E a outra, en cambio, unha puncarra que é o que quere facer música e tocar a guitarra, e é un pouco viva a vida porque o que lle tocou. É un pouco contraste das dúas. Que pasa con esta historia? Esta historia non vos la quero estipar porque está moi ben, pero realmente o que ten é que está moi reducida. Eso é algo que xa comentarán as autoras nalgúna entrevista que lles vi, non sei se foi en YouTube ou en algún medio de comunicación, pero te comentaban iso, que é unha historia que realmente é un taque máis longa, porque ti, por exemplo, podes ver nas redes sociais imaxes como as que vos estou ensinando, na que se ve como cando entramos no concurso, preparándonos para ir no concurso, pero eso non se ve. Por qué? Porque é un cómic moi curto. É un cómic que se venta moi ben feito, moi elaborado, moi colorido, precisamente dura eso, 40 páxinas, así, 50, polo cal ten que limitarse moito a hora de non amosar demasiado. Así que realmente todo o cómic transcurre entre antes da semifinal ata a final, pero ni sequera ves a final. Eso non quere decir que non sea un cómic satisfactorio, é un cómic moi divertido. Trata, pues, do mesmo xeito que, por exemplo, o primeiro vos contén que trataba a preadolescencia e o ser rebelde e o ser un neno que está chinado cos seus pais. Isto é máis adolescencia un pouco máis viva a virgen, ou eu son puncarra, ou eu son idol, estou buscando a miña propia identidade e a miña propia rebeldía. Eso se ve a través dos personaxes, como cada un ten que revelarse e dicir, buah, eu quero ser isto e quero facer isto. Eso é o que lle dá unha personalidade forte a este cómic, porque mentras que outras obras o
o que fan é fantasear ou meterte que é maravilloso, é que o mundo sai do xa puta polla, é que é precioso e tal. Esta obra to mete descarnado. Te fala de personas, de como que tes que ser un produto, como que tes que ser algo que non es ti, mentras que, por exemplo, a personaxe máis, por exemplo, a que desmorada coa guitarra, ela di, non, eu que quero facer a miña propia música. Eu estou aquí porque quero cantar e tocar, non quero ser unha señora que baile, nada. E vemos aí o contraste entre as dúas. Diría que se, por exemplo, buscades unha obra máis seria, máis, como acabamos de reseñar, contundente, non. Pero se decides, me gustan os majos coreanos, me gustan as historias coloridas, gustan as historias divertidas, sobre ese tema de adolescencia, a rebeldía, coller tomar o teu propio camiño, esta típica historia sobre iso, e faino moi ben. Mentras que hai exemplos fallidos, esta é cruda, esta é real, os diálogos son moi bons, o sea, o seu uso de galego síntese moi natural. Todos os anteriores estaban moi ben, non estaban mal narrados, estaban moi ben narrados en galego, pero este sí que é moi algo que é difícil de coller moitas veces, que é a linguaxe dun rapaz. A linguaxe dun rapaz de 15 a 6 anos, e notase que as autoras son moi novas e tan familiarizadas con esa forma de falar, e síntese moi orgánico. Así que se sodes unhas personas que lles vai este rollo, pa diante, vai vos encantar, vai vos flipar. Se tedes a mellor unha sobrinha pequena ou non sei, unha filla ou un irmán ou calquera cousa que ten isto, seguro que tamén lle gusta e tal. Non sei, para mí foi a sorpresa por varios motivos, por lo que xa dixen, o sea, unha narrativa que me parece moi interesante, moi propia. O que vende é totalmente o que é. A súa portada é tan colorido por dentro como a por fora. En vez de ser unha tontería, colle e transmite unha sinceridade e unha aposta por contar algo que ao final fai que digas ti, joder, pois me quedan ganas de máis. Se ven tanto de Luis como a de Uxía, que falen antes, teño moitas ganas de ver o que fan. Ahora que seguramente chegue máis fama co tema de... tanto Luis como Uxía xa tiña anteriores moi chulos, pero ahora co tema de publicar en castellano, a ver que sacan. Tamén encantaríame ver o que vai facer Alfa Chan e N a partir de agora. Eu seguramente intentaré seguir esa pista, porque realmente creo que van sacar, se siguen sacando, van sacar banda deseñada moi interesante e moi chula. Así que eu diría que se vos chama a atención o que eu digo, apostedes por elas. Vamos ver ao chat, a ver que opinades. Perdón. Ido, a ver que isto tamén ten boa pinta. A portada está moi ben, moi boas. Hola, corto director, que tal? Que tal estamos? Estamos falando aquí de manhwas, gallegos, coreanos, idol, BTS. Perdón, é que me acabo de acordar un chiste do libro que basicamente dille, viñeron os do KFC e di, chamase NCT o grupo. Ese é o chiste. A mí foi moito chiste, porque para os que lle guste o K-pop ten todos nomes así, moi random e de siglas ou de palabras en inglés aleatorias. Logo desto vamos a ir co seguinte cómic, a menos que queirades aportar algo. Pero penso que xa dixeches o que tiñas que dicir. Así que vamos pasar ao seguinte cómic, que seguramente moitos, tampouco hai tantísimos, pero os que besades seguramente vos soe. Perdón. Que é A Profecía do Armadillo. Que máis que menos, os que están agora mesmo pendente da banda deseñada seguramente xa coñezades a Cero Calcare. Ahora mesmo se vas a casi calquera librería de cómics en Galicia, basta topar mínimo 5 cómics del aí apilados na sección de cómic europeo. Pero por qué? Quen é Cero Calcare? Pa que non coñeza, se ben, el xa leva publicando cómics dende hai moitos anos, é máis a edición que publicou Rinoceronte é unha edición xa revisada do seu primeiro cómic cun prólogo do autor. El saltou a fama, xa era famoso, xa
xa hai unha adaptación de a imaxe real deste cómic, pero polo que se fixo famoso últimamente entre o máis mainstream, poderíamos decir, é a serie que fixeron en Netflix baseándose máis ou menos nos seus cómics, que é Cortar pola liña de puntos. E a súa segunda temporada, Este mundo non me fará mala persoa. Este tamén é outra, a profecía de Armadillo, Peck, sí que polo cu. A profecía do Armadillo é unha historia que trata dos millennials realmente. É unha historia que seguramente se tes 30 anos vas cadrar totalmente con el, e se tes menos, se tes eso, 20 e poucos, tamén vai haber moitas cousas que digas ti, estos son eu. Por qué? Porque é unha historia que realmente fálate no teu linguaxe, nas ansiedades, nos medos, nas paranoias e das estupideces das persoas que medraron con cine cutre, coa televisión. Como definía o seu editor, isto é casi un cómic para a xeración Sabarín, porque ao final é un cómic para esa mesma xeración, pero feito por un italiano de Roma, vivindo nun barrio obrero. Pa o que vira a serie, realmente o cómic sí que ten que ver, sí que trata cousas parecidas, pero non vos esperedes o mismo. Tampouco é tan gracioso. Ala, ese non é a da serie Netflix? Sí, é da serie Netflix. É un cómic que se nota moito o cómic. Notase moito que aquí hai unha gran aposta por Cero Calcare, porque este cómic foi de primeiras autoeditado e notase moito, tanto, ia decir pa mal, pero pa ben, notase ben. Ten un trazo moi grosso, ten un estilo moi de liñas oscuras, isto non se marca tanto, pero esos personaxes máis caricaturescos, máis un pouco eso, con as fraccións exageradas, é moi chulo. Este, por exemplo, unha imaxe promocional que publicaron, Rinoceronte, na que te fala de o que é a razón polo título do libro, a profecía do Armadillo. Chámase Profecía do Armadillo a calquera provisión optimista fundada en elementos subjetivos e racionais tomados como lóxicos exceptivos. O sea, as paranoias que te fas ti na tua cabeza para dicir que sí, pa diante. E trata un pouco de eso, de unha persona que ten ansiedade e que ten ese tipo de historias lidiando coa súa vida, e como te ensina como traballa, onde vive, como ten que lidiar cunha situación traumática e de como te vai contando retazos da súa vida. É unha obra que, se ben é dramática, tamén ten moita comedia. É unha obra que máis que nada é un pouco, como dicilo, é unha obra que se ispe, é unha obra, é como un monólogo, é como un bon monólogo realmente, é como unha persoa que chega e di, vonme espir diante túa e vonme rir, von facer chistes e von facer humor negro sobre mí mesmo, sobre a miña vida. Por eso é unha obra pola que conectas tanto, porque dis ti, eu rime con Cero, pero tamén choro con el, porque se sinte moi cru, moi humano, nun punto de vista, como dicilo, banal. Cero está contando as cousas co seu estilo moi divertido, pero ao mesmo tempo parte como se che contara o teu amigo ou o teu curmán. Ademais como se chama, cun estilo tan exagerado e recargado que non podes evitar rirte ou dicirte, joder, este tío está pasado de rosca. Realmente logra ser divertido, logra ser afiado nas críticas que fai, e logra ser autocrítico e dicir, eu non son perfecto, eu non son maravilloso, e por iso eu creo que a xente conectamos tanto con el, porque esta obra é tan querida, e porque esta persona mola tanto, porque é unha obra que é humana dun xeito tan patético que diste, como diría dos jóvenes, soy literal yo, pues iso. Por iso eu diría que esta edición é maravillosa, ten unha traducción fantástica, e se vos gusta o máis mínimo ou se vos chama a atención, deberíades ir por el, porque é un cómic moi divertido, que ten ese espírito de cómic independente, e ten ese espírito de rebeldía xa cansada, que ao final fai que non sei, que esta obra, pa min,
fora un gran pelotazo ano pasado e ves o que a xente lle encantou, e a mí me encantou, e creo que non a podes deixar pasar se sodes amantes dese tipo de arte. A ver que comentades. Ui, creo que se está movendo o chat. Moi boas. A min gustoume máis o pulpo, la garganta. A ver, cando traducen? Sí. Cero ten varios cómics, este é solo o primeiro, pero el, dende que le dedicouse a facer cómics, el trata moitas historias e máis. El fai cómics periodísticos, do mesmo xeito que eu antes falen de Herba, que é un cómic periodístico no sentido de que retrata as historias das señoras maiores que pasaron por eso. Cero ten historias en plan tipo sobre Senegal, sobre Palestina, sobre conflictos vivos e do que repercuten as personas. Nese sentido son cómics moi políticos e moi abertamente políticos, en plan teño moito que dicir e teño moito que aportar. O primeiro é máis sobre dramas personais, pero tamén se burla moito da sociedade e tal, ao final non deixa de ser un señor punk moi maior e moi cascado e transmite esa enerxía. Así que sí, oxalá cheguen máis obras del por parte de Rinoceronte, e oxalá chegan moitas máis obras tanto dos autores como a traduccións das obras que son para traducir. Pero bueno, a verdad que sí. Ahora, do mesmo xeito que falamos antes de Herba e quería conectalo con Idol, que ao final quedou un pouco rana porque sí que ten esa influencia, pero este é un manhua que vai totalmente por diferente. Pero este sí que é unha comparación que vamos a facer, vai ser un pouco odiosa, pero parece moi chula. Que ahora, despois de falar de Zero Calcare, despois de falar dese humor ácido, dese ispemento, de todo esa retranca que ten, ahora vamos falar de Fago que podo, de Afra Torrado. A ver, este foi premio, non me acordo, sei que ganaron un premio e pouco ao cómic galego, non me acordo se nase tantos premios, en ningún a min, que xa me olvido de cantos, pero bueno. Esta é unha banda deseñada, editada en 2024, feita por Afra Torrado, que a vi en Juliña, creo que como se chama en Twitter, e diredes que isto. Este é un cómic que é difícil de explicar para unha persona random. Isto non sei se o definía ela ou escuitei a unha persona que dicía isto é un fanzine publicado. Realmente sí, realmente isto é un fanzine publicado. Follas Novas, o premio Follas Novas, é verdad. Este é como se publicara un fanzine literalmente, é dicir, pa bo pa malo, sí, pa bo pa malo. Este sí que pa malo. Teño que dicir que, ainda que dicen isto, desta reseña é o meu favorito. Con todas as ollas que falamos, para mí este foi o meu favorito. Fago que podo. Por que? Porque se ven como se chama? O anterior era moi divertido, era moi gracioso, estaba tratándose a sí mesmo. Non deixa, son Afra, non, ahora se dixo algo malo, van vir sicarios a miña casa. Terrible. Pero bueno, quero dicir, se ven o anterior era máis divertido, máis loco, máis burlome a min mesmo con humor negro. Este máis como a imaxe que vos traio aquí, que é que ela colle di como son eu por dentro. Eu collo von ensinarte o que son de forma totalmente descarnada. De forma... Sí que ten humor, porque ten humor, pero é máis que nada... como dicilo? É como se alguén se destripase e dixera, toma, quitas as minhas tripas. E logo te contase un chiste de cagape do culo pis. Non sei se é moi boa explicación, pero é como... En parte o que sinto é unha obra que estamos moi personalmente o que sinte a escritora, pero ao mesmo tempo é unha obra que tamén trata a absurdez da vida. Tamén ten, por exemplo, Señora Barbuda, que é unha colección que ten ela, que trata sobre unha señora que se volve barbuda.
así da nada, porque si random, é unha obra que o que máis sinto ao lela é dicir, isto é unha persona que está collendo as súas paranoias, as súas miserias e todo o que foi sentindo, e tanto sexa de forma literal como contándose a súa vida como a través de personaxes, o que te está amosando un pouco dela e dicíndoche, isto é o que sinto, é casi como dicir, isto é o que sinto, hai alguén máis aí, escuitando. Non sei, é unha obra que eu a sentín moi preciosa. Eu a lin e conectei moito con ela. Vine e dixen, hostia, este tipo de historia, este tipo de narrativa, o que fai é que me sinta moi próximo a todo o que se está contando, porque se ven, síntese como un fanzine. Ao mesmo tempo, a súa narrativa de cómic está moi ben, está moi currada e logra precisamente transmitir o que quere. Ao final, aínda que pode parecer sinxelo, pode parecer simple, o que fai é ser expresiva, é dicirche, estonche transmitindo con pureza o que sinto, con o que alguén podría pensar que son uns garabatos. Así que incluso dá un pouco máis sensación de ver casi algo íntimo, algo en plan, non debería estar vendo isto. Eso en parte é algo, diría que case valente, en plan dicir, amósome, como na porta de ensino chas tetas. Entón, expóñome a ti, digo ti, saberás ti que faz con isto. Non sei, eso parecime, non sei, facía moito tempo que non vía algo así en ningún medio, e realmente chegou a marcar, chegou a dicir, hostia, a rir un pouco o típico que facemos todos os escritores e artistas de dicir, hostia, ves unha obra e está comendo a cabeza dicindo, joder, fai isto, e digo, eu que estou facendo? E non sei, todas as obras que vimos se me pareceron maravillosas, pero se vos teño que recomendar unha, e fago o que podo. Sobre todo se sodes da quinta de Afra ou de min, máis novos, non creo que os arrepintaste de ler este cómic. É un cómic sinxelo de ler, pero que trae moita carga e moita machada para todo o mundo, sobre todo incluída para ela. E non creo que os deis indiferentes, seguro que o veredes e diredes, joder, síntome identificado con todo o que con partes do que estón vendo. Entón aquí ríndome case por non chorar. Así que gustoume moito. Pero chat follas novas son Afra. No, di. Esa portada, no, esta promo non está pagada. Mentira. Mándame 5 euros agora mesmo. No. Esa non é promo, simplemente que a min gusta o cómic en galego e quería falar de cómic en galego. E como, non sei se seguirás aí, pero a min, o que xa dicen, como gustoume moito, dicen quero reivindicar todos estes cómics, esta pila que teño que non vedes. Eu quero reivindicala, tanto as versións como as obras orixinais, e dicirvos que teades pendentes de isto, e seguramente este non se xa o último directo que faga, a menos que morra, a menos que me pase un camión por riba, pero isto é un pouco preparación para o Viñetas, e logo, se Dios quere, despois do Viñetas farén outro, se cadra menos nervioso, mirade que vos digo, é menos nervioso. E non sei, intentarem falar de cómics e de libros actuais que vayan saindo, e estes pareceron menos máis destacables, e os que tiña, porque tamén houve obras, saiu a adaptación ao cómic de Memorias do Nero Labrego, saíron cousiñas, pero como non as tiñen, pois non as lin. Así que, nada, estes foron os 5 cómics que recomendo, e que xa vos expliquen o que sentín por eles deste, non digamos último ano, pero deste recente, deste último fornado de cómics galego. Para mí estes foron os máis destacables, os que máis me gustaron. E ademais, pois eso, despois do Viñetas, pois non sei se creo que Cristian F. Curruncho vai sacar o novo cómic, porque ganou o premio Castelao do ano pasado, e non sei se vai estar xa para este Viñetas, pero xa está, pois seguramente o reseñe dentro de pouco. Así que, espero
espero que vos gustara o directo en xeral. Non sei se tendes algo que dicir, non sei se hai alguén aí, pero bueno, eso creo que sería en parte todo o que teño que dicir. Estive bastante nervioso, foi o meu primeiro directo, pero bueno, creo que digo ben. A min gustoume, todos estes cómics me gustan, gustame falar deles. Gustame pues que se alguén lle chamou a atención ou se algún autor lle gustou Cristian un máquina. Sí, Cristian un máquina. Seguramente algún día teño que falar de Grande Arroibo, tío. Queremos máis directos, ole, ole, oh. Pues xa sabes, pues saca máis cómics, entón farei máis directos. No, pero sí, despois do viñeta seguramente fala outro con este. E logo pues a sacar máis directos, a mellor falando de literatura ou de anime ou de cousas en galego en xeral, ou cousas en galego. Pero bueno, eso sería todo. A verdade que agradecervos, porque en parte eu na miña cabeza esperaba que non ia vir ninguén, sobre todo aquí porque fixen así, custoume un montón configurar isto como o VTuber de personaxe de visual novel. Así que bueno, LOL. Sí, claro, perdón, é que estou vendo todo un pouco con retraso. Así que nada, agradeceros moito que viñerades. Alégrome moito de que a xente, non só autores que viñen a velos, senón xente interesada en ver obras en galego e ver estes cómics, a ver que tal. E bueno, xa iremos falando pa o que queira estar pendiente cando subiren ou non. Tendes o meu Twitter abaixo, e pois que teñades curiosidade pola canción de fondo, está tamén na descripción. Bueno, creo que ahora sí, despedímonos, chao. Moitas gracias por vir, moitas gracias aos autores por pasarse. Sinto moito todo, en xeral.